Moi boas tardes, escaparatistas. Hoxe imos a ir ás rúas de Pontevedra a facer unhas cantas preguntas sobre San Valentín. Que creedes que é peor, unha infidelidade dun momento física, o sea, unha relación física hoxe e mañán olvídome, ou unha infidelidade de manter conversacións todos os días, que ti teñas unha parella e fale con outra persoa, lle conta os seus problemas? Que creedes que é peor? Sentimental, obviamente. Física, eu non creo tampouco que sea unha infidelidade moi grave. A mí cualquier infidelidade me parece unha puta mierda. Home, peor é unha infidelidade xa premeditada. Atracción no ¿no? se llega a sexo consumar, peor. pero es Para mí atracción mental, es mucho peor. Si hay sexo, peor. Tío, Ser fiel sempre. Ser fiel, hombre, eso hasta la muerte. De todas as maneiras, física, emocional e de todas. Claro. La B. Xa hai sentimientos ou... Porque, a ver, enganar físicamente está mal, obviamente, pero unha cousa é unha cousa dun momento e outra cousa é estar mentindo conscientemente durante moito tempo, non sei. La física realmente, porque creo que todos en cierta medida somos un poco infieles en el pensamiento. Infidelidad física, sin ninguna duda. Física tamén. Sentimental, claro, porque a física... No es una u otra, ¿sabes? Ambas me parecen Son igual de as dúas, fuerte, sí. pero una es como que conlleva algo A mí más. me parecen las dos igual de malas. O sea, ti non perdonarías ninguna das dúas? No. Valentín, estámonos poñendo xa un pouco ñoños. Que película de amor é a que máis vos gusta? De amor ou de desamor? Que San Valentín tamén é desamor. Coñecer o gabinete do doutor Caligari. É cine mudo. Expresionismo alemán. Ostras. Guapísimo. Oxe, Aún no nos dio tiempo, la verdad. Bueno, la sirenita cuenta. Nada, míticas, la última canción. El diario de Noah. El hilo rojo. credes no amor a primeira vista ou eso xa... A mí me pasa, me pasó. Plan que sí, que yo quiero con esto, o sea, que yo... Esta me mola. Sí, Ah, sí, sí, clarísimo. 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 Primeira vista. Yo creo hasta la muerte. Sí. Porque llevo 58 años casado y cada día estoy más enamorado. Pode ser. O amor a primeira vista non existe. Todos tenemos unha mente e todos o amor é química. Así que